Se tes entre 18 e 35 anos, Pontevedra terá este verán moitas actividades dirixidas a ti. Caracterizaranse, segundo o concelleiro de Xuventude, pola calidade, a cantidade e a diversidade. Consideramos, e así o cremos a hora de comparar con outros que hai polo resto do país, que a programación de Ponteverán é a máis integral de todo o país para a mocidade. E por que digo que é integral? Pois é integral porque ofrece múltiples actividades diferentes en varios campos e ademais faino para unha franxa de idade moi ampla que abarca dende os 8 ata os 35 anos. Campamentos e estadías, actividades culturais, deportivas e no medio natural, actividades formativas e actividades específicas no local de música artellan a programación de Ponteverán, que este ano terá unha cita terrorífica. O 31 de xullo, Pontevedra será terra de zombis. Do grande xogo Survival Zombie, Terra de Zombies, que vai encher a cidade de zombies pois para facer este xogo de rol en vivo que busca diversión en grupo e que vai a ser moi chamativo para a xente que se pasea pola cidade e para aqueles que participen, porque auguramos, xa vos lo digo agora, un grandísimo éxito de aceptación, porque hai moitísimo interés en participar. Entre as novidades deste ano destacan varios obradoiros e cursos relacionados cas novas tecnoloxías: robótica, holografía, realidade virtual. Os chamados nativos digitais terán onde escoller. As actividades serán gratuitas. Para participar nelas poden facerse as solicitudes a partir do 11 de xuño a través da web apuntate.pontevedra.gal, unha nova plataforma ca que o Concello quere centralizar a xestión das inscricións nas actividades ofertadas.